Ola, son María e estamos aquí un grupo de alumnos de CEIP Torreilla participando no programa de Radio Escolar Premios José Hermida. Bos días, Eloi. Moi bos días, María. Como estás? Ben. Ben. En que viñestes? En autobús. Como sempre. Oye, cada vez que cruzades a ponte, os que imos de vez en cando á illa, eso parecenos fantástico, maravilloso. Hasta casi necesitábamos máis ponte para seguir disfrutando de eso. Vos, os que eres da Arousa? Sí. Ah, vale. Porque hai aquí algún que non vive na Arousa, non? Hai algún que vive por Vilanova? Sí, vale. Sí. E os que sodes da Arousa, que disfrutades como os que somos de dentro, ou non? Ou de tá a ponte aí. Bueno. Estamos máis acostumbrados, pero sí. Que che contan teus avós da ponte? Nada. Cando non había. Non, pois hai que falar da ponte, é dicir, pero non nos conta, é dicir, como facíamos nós os da Arousa, cando non tiñamos ponte? Iban en barco. Vale. Queda algún deses? Non sei. Xa. Bueno, temos connosco aquí o alcalde, a Luis Arosa, que me fixa tu apellido, que coincide, non? O da Arousa. Moi bons días, señor. Bons días, que tal? E moitas gracias por vir aquí con estos mozos e mozas que temos por aquí. Vostede tampouco se acorda de cando se fixo a ponte? Non, eu xa son de despois da puente. Xa. É dicir, bueno, temos aquí un montón de personas que queren lle facer algunha pregunta, alcalde? Medo me dan, pero bueno. No, son, que va. Non sei se atacan máis que os maiores. Seguramente. Laura, que pregunta teres ti, amiga, para o alcalde? Pois, alcalde, queríache preguntar por que queres que a illa estea bonita para os turistas cando cortastes os árboles da rotonda e despois puxestes cámaras para que os turistas non entraran á illa. Dios, así que salgamos destas, a siguiente é moi fácil. Pareceme moi boa pregunta. Primeiro, o Concello e eu como alcalde non queremos que non veñan turistas, sino que o que sí que queremos é que veñan turistas, porque ao final hai moita xente que vive do turismo. O que queremos é regular dentro desa zona que se acotou para que non puderan circular, porque ao final non teñen que ir a nada por esa zona. Teñen outros lugares onde poden estacionar e poden ir andando. Non teñen ningún tipo de problema. Está ao final a zona residencial dunha esquina a outra, recórrese en 10 minutos andando. Por eso se fixo isto. Ademais, os aparcamentos que hai dentro da zona residencial son escasos e ao final quedan pois para os residentes da illa de Arousa. Despois dos árboles, pois bueno, pois eran árboles que estaban pois en moi mal estado, que hubo que cortar. O que hai, o problema é como a nós medramos, crecemos e ao final pois tamén chega o momento en que morremos, pois os árboles ao final tamén chega o momento en que xa estaban nunha situación bastante mala e hubo que cortar. Lara, a túa pregunta? Que por que fai un ano prometestes que nas casas dos profesores nas que vivían antes ibades facer un novo comedor, pero aínda non empezastedes nin a vaciar a casa. Comento vos, ademais, noticias frescas de onte, ademais, nada, esa foi unha obra que nos quedou desierta 2 veces. Onte volvemos a ter mesa de contratación, presentáronse xa 2 empresas e agora unha vez creo que supostamente debería de quedar todo xa listo para a semana que ven en poder empezar xa a obra canto antes, porque ademais é unha necesidade que tendes no cole. Entendedes que quedou deserta? Entendedes o que é eso? Sí. Pois explico a ti logo. Que é quedar deserto? Que é quedar deserto, Roy? Que é quedar vacío, sin nada, sin nadie. Sí, pero sin nadie ou sin nadie que queira facer a obra ou como é? Que non se pode. Pero que non explico o alcalde. Por que quedou deserto eso? Quedou deserto porque non hubo ninguna empresa que se presentara a ese concurso. E agora sí que se presentaron dúas empresas. Martín. Señor alcalde, como pasaste a túa infancia? Que era o deporte que máis te gustaba? E pois, como vivías?
Pois mira, eu vivía e vivo no Charco, ali en Pedra Cerrada, non? Ali ao cerca do Regueiro. Nada, nos non é, a miña infancia non foi algo máis diferente á vosa, porque volvemos ao inicio, aos coches. Antes non había tanto coche como había agora. Nós xogábamos moito máis no camiño, xogábamos na Praza do Regueiro, íbamos ao campo de fútbol. Antes había un campo de fútbol onde está ahora o Salvador Otero, por detrás había outro de terra no que se xogaba tamén, pero bueno, ao final vamos evolucionando, que é o que ten o que ten a humanidade, non? Que se vai evolucionando, pois ao final ahora mesmo pois hai outras prioridades e outras cousas, pero bueno, a miña infancia foi como a vosa, pero bastante máis, pois xa vos digo, eso, sin máis no camiño. Daniela. Eu teño unha pregunta que por que aínda non construístes o pabillón novo que ibais a construir? Pois mira, levamos moitos anos pois con esas ganas e con esas pois de facer esa infraestructura deportiva, non? Que nos fai moita falta. Bueno, pois este ano pois vamos a invertir casi non, 1.050.000 euros en adquirir todos estes terrenos, porque ao final unha casa faise polos cimentos, non se fai polo tellado. Hai que ter os terrenos, pois agora vamos a ter os terrenos este ano, vamos a urbanizar toda a zona, vamos a empezar a facer o proxecto do pabellón. Este ano pois será unha realidade xa os terrenos e será unha realidade tamén o proxecto. Empezaremos a buscar financiamento para facer ese pabellón, que xa vos dixo que vai a ser unha realidade moi pronto. Roy, ti, que preguntates, amigo? Eu quería preguntarche, non o digo por mal, pero por que te presentastes por alcalde? Pois mira, E como sería por ben? Pero bueno, a ver, por que Como o decidiu? Como decidiu? Pois mira, eu xa estudiei Ciencias Políticas e da Administración en Santiago. Foi unha cousa que sempre me gustou. A mí sempre me gustou servir a ciudadanía, a xente. É unha cousa que outros gustalle ser arquitecto, pois a mí sempre me gustou servir ao meu pueblo. Farei no mellor, farei no peor, eso ao final pois decido a xente cada 4 anos, non? Pero é unha das cousas que a mí sempre me gustou e me gusta, ao final pois poder o servicio público e poder axudar aos veciños. Sabela? Como te sentiches ao gañar as eleccións locais? Pois contento. A ver, ao principio tamén é verdad que non foi o resultado que un espera, pero ao final, bueno, pois agora estamos aquí de alcaldes, estamos facendo moitas cousas e esa é a satisfacción que leva un, de verdade, é unha cousa o que decía antes, que me encanta, disfruto todos os días pois eso, axudando aos veciños e as veciñas. Quédanos un tempo para que Noela nos faga a última pregunta, porque dentro de un rato empezamos na opinión. Noela. A que te dedicas no teu tempo libre? Pois mira, intento o pouco tempo libre que teño intento facer algo de deporte, ir correr, ir ao gimnasio, se teño algún tempo libre, pois tamén me gusta viaxar, que me encanta ademais, pero bueno, é máis ou menos o pouquiño tempo libre que teño dedico sobre todo eso, un pouquiño de deporte. Pois moitas gracias por dedicarnos tamén un pouco de tempo neste espacio que tuvemos aquí cos alumnos e alumnas do Torreilla, que ademais ali están moi habituados á súa radio Carcamán. Nótaselle, por certo, víveno ben, Sí, notase. Sí. Pois ala, imos agora coa opinión. 12 horas casi 36 minutos. Nos hemos instalado ya en mitad de semana, a golpe de 25 de marzo, con un nutrido grupo de alumnos del CEIP Torre da Illa de Arousa en los estudios de Radio Arosa. Y están más que dispuestos para recordarnos las vías de participación en este programa que iniciamos ya y hasta la 1 de la tarde, La Opinión. Rapaces, ¿qué tal? Moi bo día. Hola.
Hola. Ai, que timidez, sodes uns cuantos. A ver, un aplauso para saber máis ou menos que non son 10, nin 2, nin 3. A metade do cole debe de estar aí, non? Unha representación para dicirnos precisamente como podemos participar neste tempo de la opinión, cando que irades. Pois con este número 986 108 100 986 108 e 101. Ou o WhatsApp, que é 606 940 209. 607 940 290. Voces moi bonitas. Moitísimas grazas. E agora chegan as novas con Ramón Mella e Jorge Expósito.